A recuperación das rías galegas en xeral e da de Pontevedra en particular é un dos piares do compromiso do BNG nesta campaña electoral. Así o defendeu esta mañá a candidata pola provincia pontevedresa dende a praia da Cabeceira, en Poio. Para este concello, Carme da Silva exixiu a finalización do paseo de Lourido ata a Ponte da Barca. É fundamental regenerar o noso litoral, fundamental regenerar o litoral de Poio, poder disfrutar deste entorno dunha forma adecuada que andando pola súa beira. No 2009 as negociacións do BNG no Congreso conseguiron incluir unha partida económica nos orzamentos para redactar un proxecto de acondicionamento e construción da senda. Así as cousas, a iniciativa quedou paralizada definitivamente no 2015, despois de que os nacionalistas perderan representación en Madrid. Cando o BNG está para tirar dos investimentos e das necesidades de Galiza avanzan e cando o BNG non está non. Polo tanto, por eso lle pedimos a confianza a xente para que a partir do día 10 estemos e que este Galiza e que estes investimentos volvan a ser unha realidade porque, evidentemente, sen maiorías absolutas, nós imos utilizar a nosa representación no Congreso para exixir que os investimentos para Galiza sexan os adecuados. Outra das demandas históricas é a recuperación da illa de Tambo para uso público. Que tamén é un espazo que é imprescindível recuperar para uso público, ademais prestándose, como está disposto o Concello de Poio, a facer unha xestión municipal dese espazo que poderíamos así disfrutar todos os veciños e veciñas e todas as persoas que nos visiten. O normal é que formase parte do Parque das Illas Atlánticas, porque é unha das illas que temos nas nosas rías e iso tamén vai ser unha reivindicación que traslademos donde temos representación.